21 días co galego máis é un programa de dinamización lingüística que nace no IES da Pobra do Caramiñal no 2013, impulsado pola profesora Pilar Ponte. Desde 2019, o proxecto está promovido pola Secretaría Xeral da Lingua e medra ano a ano na procura de normalizar o uso do idioma galego entre a rapazada dos centros de ensino do noso país. No CEIP dos Tilos, no Concello de Teo, nenos e nenas viviron a experiencia baixo o lema Unha escola de película. Vai carpeta. Toma primeira, 21 días co galego. Somos do Colexio CEIP Plurilingüe Os Tilos, no Concello de Teo, na provincia da Coruña, e estamos participando no programa de 21 días co galego. Este curso, no cole, imos descubrir o mundo do cine a través do proxecto Unha escola de película. Cada día facemos actividades como contacontos, películas, xogos populares, pasapalabra e tamén facemos entrevistas a vós e a persoas famosas galegas. O obxectivo de sumarnos a este programa un pouco é para promover a oralidade de lingua galega, tendo en conta que aquí tendo ámbito tan académico e que pase un ámbito máis lúdico. Un programa moi didáctico, moi xoguetón, sempre cunha natureza lingüística moi marcada, como pode ser o teatro, a música en galego, a regueifa, o traballo da oralidade, importantísimo tamén no contido deste programa, e que eu creo que aí é onde reside a clave do seu éxito. Hai veces que depende de con quen fales, falas o galego ou castelán. Normalmente hai algúns compañeros que falan en galego e ti lle respondes en galego, pero a maioría falan en castelán. A realidade lingüística deste cole ten menos dun 10% de alumnado que fale en lingua galega. A maioría dos nenos falan en castelán, aínda que podan falar en galego a mellor nas súas casas, pero cando chegan ao entorno escolar falan case todos en castelán. Na casa eu non solo falar galego, pero a miña nai falame galego e o meu avó tamén. Gústache falar galego? Gústame. Na casa eu falo castelán porque síntome máis cómoda, e no cole tamén. Na miña casa falo máis castelá que galego, e cando estou con meus primos solo falar castelá. Na miña casa solo falar castelá porque é máis cómodo, pero na casa da miña avoa falo galego, porque a miña avoa sempre falo galego. Eu tanto no colexio como na casa sempre mezclo todo castelá con gallego e ao final sempre me acabo liando. Eu normalmente falo máis en galego e os meus pais entre eles tamén. A miña irmán falan sempre en castelán, pero cos meus pais falan galego. A verdade é que máis ou menos falase igual o gallego co castelá, eu creo. En primaria, pois, as asignaturas que están en lingua galega se imparten en lingua galega, pero en canto os quitas do ámbito realmente académico, xa se pasan ao castelán e non son quen de utilizar a nosa lingua. Falar un idioma, expresarse nunha lingua, pois require, en primeiro lugar, unha intencionalidade individual da persoa por facer uso dun idioma que o noso alumnado coñece e ten competencia nel perfectamente, pero que logo temos ese problema da socialización en lingua galega, sobre todo en contornas urbanas. O dos 21 días co galego, evidentemente, o galego hai que falalo máis que a 21 días. Socializar en galego é moi importante, e, por outro lado, tamén foi o primeiro programa que tivo como cometido e como obxectivo implicar a comunidade educativa no seu conxunto. Calcúlase que 21 días é o tempo mínimo necesario para comezar a crear un hábito nunha persoa. A través desta iniciativa, o estudantado comprométese co seu profesorado a falar en galego as 24 horas do día durante ese tempo. O obxectivo é usar o galego dentro e fora das aulas, en todos os ámbitos, implicando así a toda a comunidade educativa para recuperar falantes. Tamén se promove a reflexión sobre a relación que cada quen mantén coa lingua. Que
que sí temos constatado é unha melloría, é unha mellor actitude, é máis que nada unha visibilización de que é posible vivir en galego, é posible facer esa vida en galego, esa comunicación, esa vida comunitaria, e ten moitísima importancia porque tamén leva o interese por falar galego dos nenos coas súas familias. Tamén fixemos unha inauguración para a festa dos 21 días co galego e máis. Os nenos de quinto fixeron unha romaría tocando e os de sexto regueifamos. Se queres, podemos regueifar. Imos ir todos ao cine, moita ilusión me dá, cos floquiños de millo que ricos saben xa. No cine vin un león que sabía cantar, pero ca súa melena non paraba de esbirrar. Eu escoito música en galego que o cantante se llama Nueve Louro e o escoito coa miña irmá. Escoito música das fillas de Casandra e das Tanxugueiras. Gústame o escoito coa miña nai. A miña avoa enseñoume algunha canción en galego, non sei o nome, pero sí, me gusta moito. Eu escoito a veces algunha canción en galego, non me acordo moi ben os nomes, pero, por exemplo, as Tanxugueiras tamén as escoitei moitas veces, pero tamén escoito moita música en castelán, pero en galego tamén me gusta. Este programa, pois, pode facer un pouco pensar os nenos que o galego non simplemente é escribir en galego, o galego simplemente falar na clase de lingua galega, sino que pode ser transversal a todas os ámbitos da vida. Crear espacios de socialización, espazos onde nos centros educativos fora da aula se levase o galego para crear eses ámbitos de uso e facer do galego a lingua de socialización dos rapaces e rapazas. Creo que están pensando que a lingua se pode utilizar en moitos outros ámbitos. Diversificar e facer que os nenos e as nenas nos corredores, nos patios, no recreo, falen galego. O traballo que estamos facendo é para conseguir que si 4 nenos falan máis galego, pois xa é sumar. E agora cos 21 días o que fai é que cada un fale sempre galego, motiva máis a falar en galego, ademais a lingua non se perde. Máis de 70 centros educativos de toda Galicia e máis de 30.000 estudantes de infantil, primaria, secundaria, bacharelato e FP levan participado xa no 21 días co galego e máis. Manter e espallar o noso idioma entre a infancia e mocidade galegas é clave para que poida sentar en toda a sociedade o hábito de empregar a nosa lingua. Se cantamos en galego, se lemos en galego, se vivimos en galego con normalidade, sen vergoña, sen medo, a forza da nosa voz será imparable. De poner aquí las manos. 21 días con galego!